cansado. Pensei que estabas grabando unha foto, joder. Tiña as pernas malladas, xa grabando- fixen 4 veces. Este creo que foi Pensei que estabas parando, non sei que. grabando unha foto é o síntoma Ahora claro, xa é o está. síntoma claro de que non estamos ben, quero dicir, de que agora que nos toca Ahora é necesito coller o descansar, coche e arrancar para a Coruña descansar. unha masaxe, o sea, eu creo que o que lle falta o camiño dos faros é precisamente que ao acabar as etapas, pois hubiera un servicio de masajistas, que ya está. Vámonos. Va para allá, veña.